primeiro Cabriteiro. Achegámonos a unha granxa para coñecer os novos membros da familia e seremos os encargados de poñerlle nome a un deles. Como vos gustaría que se chamase? Mandade as vosas propostas ao 663 82 0082. Bautismo caprino. Hoxe no termómetro. Pois xa saben, aí están vendo o teléfono do termómetro 663 82 0082. Claro, como lle chamarían a esa cabritiña ou cabritiño, non sei moi ben, Diego, que tes aí no colo, que é unha cousa que maravilla. Diego. Si, Rocío, compañeiros, imos deixar o cabritiño que vai, mira, xusto onde a súa nai, porque xa se chega a hora de comer e, bueno, vai tocando, a todos nos vai tocando, non? A él tamén, porque esta é a primeira pista, compañeiros, que é macho. E, de feito, estamos aquí coa dona de todo isto, que é Alba. Que tal? Moi boas. Hola, moi boas. Alba, contanos, a ver, tivemos bastante sorte porque, segundo nos dicías, é un dos poucos cabritiños macho que quedan sen nome, non? Xustamente é o único que queda do rebaño e ese nome. Contanos un pouco, de onde ven esta paixón túa polos animais? Porque ti és agora mesmo pois a cabeza desta granxa escola, non? Pois nada, na miña casa sempre houve animales, entón pois empecé eu a meter así algunha variedade máis e nada, agora teño un pouco de todo. Que animais tendes agora mesmo aquí na granxa escola do Galo? Pois teño galiñas, teño patos, cabras, ovellas, un cabalo, cerdos, de todo, ovellas. É dicir, un pouco de todo, hai unha variedade de cuidado, non? Sí, sí, sí. E contanos un pouco, Alba, que papel xogan aquí as redes sociais? Porque, claro, estamos a ver que ti tes moito público a través de redes como TikTok, como Instagram, non? Sí, pois nada, eu nas redes sociales o que fago é pois subir vídeos do día a día, máis centrado pois se hai algún parto, dándolles de comer, grabando o animal en sí, e nada, a xente gustalles e tírame pa diante. Claro, un contido que gusta principalmente tamén porque non é do máis habitual ver a unha persoa tan nova como a ti, porque dicías que tes 25 anos, non? Facendo este tipo de cousas, adicándose a este tipo de oficio. Sí, o sea, a xente, a verdade é que lle sorprende bastante que unha persoa tan xoven como eu dedíquese a estas cousas, cos animais. É habitual nesta época do ano pois que un baby boom como que houve aquí cos cabritiños ao comezos deste 2025? Sí, o sea, ainda queda a gran maioría do rebaño por parir, pero bueno, o sea, bastante a menudo é que en estas fechas empecen os partos. Pois moitísimas grazas, Alba, compañeiros. Nos imos volver a polo noso cabritiño e imos ver, pois, a ver que comenta o público do termómetro, a ver que nome lle podemos poñer. Comentamos nun anaquiño. Comentamos nun anaquiño, Diego, porque de feito estamos dicindo dende redacción que xa están a chegar as primeiras propostas de nome, así que de seguido, non, Bernardo, desvelaremos cal é a escollida. E, por certo, falando dese baby boom que estaba contando Alba ali, claro, cal é o ciclo realmente dun embarazo dunha cabra ou dunha ovella? Pois en canto á duración, a xestación dunha cabra é moi similar á das ovellas. Duran aproximadamente 150 días os seus embarazos, uns 5 meses, case a metade que o embarazo dunha muller, e a xestación en cabras pode verse afectada pois por varios factores, a idade, a raza, a nutrición ou mesmo o propio manexo que se faga do animal, non? Teñen un parto ao ano e 6 partos de media ao longo da súa vida. É dicir, podemos dicir que a vida reproductiva dunha cabra é de 7 anos e medio. En cada parto, o normal, é que teñan unha ou dúas crías, pero a partir de aí non é raro que nos seguintes partos teñan cuadrixemelgos, o que sería cuadrixemelgos, trillizos, o que sería cuatrillizos, non? As vacas e as ovellas teñen contraccións tamén, séntense máis cómodas estando soas, por iso unha das pistas de cando se van poñer de parto é que adoiten separarse do resto do rabaño, non? No momento de parir, viven unha media de 10 anos, entre 7 e 14,
pero cuns bos coidados poden chegar a superar esa idade. En Australia, por exemplo, en 2009 morría a ovella máis lonxeva do mundo. Esta que vemos aquí durou 23 anos e medio. Isto é un mundo fascinante, non? Pero xa sabemos que nos desvelou Diego que é macho, é un cabritiño, así que máis propostas queremos, Rocío. Efectivamente, Héctor, como lle chamarías o cabritiño? Macho poñeríalle Mercurio polo termómetro, claro. Ah, pero Mercurio, ¿Cómo fía? Mercurio Tiñalo pensado. Es que Diego estaría Tiñalo pensado. Héctor, Qué está bueno, Mercurio. buenísimo, Está moi ben, e Nos ti? deja a los demás, Mar? Pois, a ver, non sei, pero agora está de moda os nomes de persoas nos animais. sí? Sí, agora eu creo que está cada vez máis de moda, non? Pois, non sei, pero... Bueno, Manel, ti? Un Lucas. Eu teño moi Lucas, claro, bueno. Lucas quedaría ben. en honor a quen abreu os nombres a Héctor, chamaríalle Brécol, porque lle gustou. Pero me por lle brécol esa cousiña tan mona. De verdad, e ti, Carla, ocurre algún? Sí, Cunca. Cunca, pues mira, pues bonito tamén. tamén Pero un moi ben cabritiño. traído. Bueno, Bueno, a ver. pero un Cunca pode ser un nome aí... Non pasa nada, eu creo que é un Cunca hetero. é que desexamos Dúas todos. cosas, teño Mirade como salta, a verdade que é unha pasada, que bonitos. Eu teño a sensación, non sei que pensades, que as cabras, bueno, esas son moi chulas, que logo cando medran, entre que cheiran así un pouco regular, logo póñense un pouco máis feas que as ovellas. Opino eu, non sei. Sí. Eso tamén é o tema, o sea, por exemplo, tamén se pensa, non, que os porcos ulen mal, e non é tan así, é dicir, os porcos Pero que igual é un animal que... non- Sí, pero... Teño un olor moi característico. Sí, no, eso é verdade. Manel, Cabra, e cando diga asúmeme nisto, por cando favor. chego a casa, chego de traballar antes de duchar, e non te va a hacer que cheiro a cabra, sempre digo. A ver, é que a cabra Sí, creo que verdade. cheira máis forte que as ovellas, non? Bueno, non sei que As dicir. ovellas, Bueno, non están sei, mal, eu creo que teñen a fama, tamén é igual que a fama do porco, Claro. dicir así, que é un Que tampouco é porco. tan- Non é tan porco como pintan, a Sí, verdad sí, que sí, non. sí, É máis porco a galiña. Bueno, de momento mellor é observalas así, no seu hábitat, aí nesa granxa escola de Sarria, onde as coida Alba, un plan, por certo, maravilloso para ir cos pequenos e ver pois esa variedade de animais e nos pois a ilusión que nos fai no termómetro de ter aí a un afillado, neste caso cabritiño, que logo veremos cal é a opción gañadora das que xa nos está desmandando. Bueno, e que arrancamos a nada a túa sección de saúde de hoxe, Héctor. Pois imos aló, porque ademais hoxe penso que vai ser toda unha sorpresa, porque ás veces pensamos que todo o que levamos no corpo é imprescindible e a veces non é tanto. Non é tanto, de feito, o primeiro, preguntamos na rúa, sabíades que temos órganos no noso corpo que non sirven para nada, que poderíamos seguir vivindo sen eles? Pensas ti que hai algunha parte do corpo que non che vale para nada? Eu creo que as uso todas as partes. Creo que sí, más ou menos. Home, todas valen, todas valen. Sí, sí, sí. Pois a verdade, sí, pode ser que haxa algún. Bueno, algún así. Uf, que pregunta.